xa que temos a oportunidade de facelo con estas condicións dentro da Mostra de Teatro, como un premio ao alumnado que está traballando todo o ano no Instituto para preparar unha obra e para moitas máis cousas. Para nós o teatro tamén é aprender a ser mellores persoas, facer unhas amizades fondas, profundas, permanentes entre os rapaces e rapazas do grupo, aprender a superar os nosos medos, como o que temos agora, por exemplo, ainda que estamos aquí diante da familia, de persoas que queremos, pero dá moito nervio e moito medo sair aquí. Entón, eu supoño que o tomaredes con moito cariño, porque isto, lóxicamente, non é comparable coas obras que se están ofrecendo, moi traballadas e moi boas dentro da Mostra de Teatro do Miño. É un exercicio que estamos facendo nós, que xa nos dou moi bons froitos, moitas satisfaccións, e se ademais vos gusta, se conseguimos que vos chegue a obra, pois para nós será estupendo. Moitas grazas por estardes aquí. Fora do reino, fixeronme perder as referencias. Xa descoñezo moitas novas. Así é, teño un fillo e unha filla, e nación deles é para mí unha vergonza. Non entendo. Eu sempre foi de esta realidade. Ás veces os fillos non saben como lles gustaría aos pais. Así é todo, eu adoro a miña filla Ana, que é a miña alegría, pero tamén quero con todo o meu corazón a miña filla Ana, na que son me dá preocupacións. Velaí ven a reina, seguida da súa filla, Flavia, a máis bella, Aurea e Cordelia, a máis nova querida. Señoras, fostes convocadas para ser testemunhas destes solemnes momentos. Estes meus ollos cansos xa viron moitas veces irmáns pelexar con a cansa morte dos seus pais por ver retiraren as mellores talladas da herdanza. Por evitar que tal cousa suceda cando eu morra, acordei repartir en vida o que podería ser fonte de discordias a miña morte, o meu reino. É a miña firme resolución liberar a miña vellez de cargas obrigas, confiándollelas a vontades máis novas, para que eu, libre de toda responsabilidade, poida percorrer tranquilamente o pouco que me queda de camiño de miña morte. Tendo en conta que cando me vexa desposuída de todo o poder, a autoridade de goberno, o único que me quedará será o amor das miñas fillas, é lógico que fago o reparto en función deste sentimento, e sexa agora máis xenerosa do que máis xenerosa con vos e conmigo. Fala ti primeiro, Flavia, pois és a máis bella. Se de repartir o vosso reino conforme a morte vos profesamos, tendo en conta, señora, que eu amo vos máis do que as palabras poidan expresar. Quero vos máis que os meus fillos, quero vos máis a miña propia liberdade, non menos do que quero a vida, a saúde, a beleza ou a honra. Quero vos tanto que ninguna filla pode máis querer, ni ningún nai pode ser máis amado. É un amor que non se pode expresar con palabras. Fágote dona señora desta parte do reino, chea de fragas vizosos e farturentos ríos, para ti, o teu marido e toda a tua descendencia. Que dis ti, Aurea, miña querida segunda filla? Non só digo mesmo que a miña irmá, senón que coido que ela ainda quedou curta. O meu amor é tanto que só estando con vos podo sentirme feliz. E son feliz porque sinto latexar un amor filial que me desbordas. Para ti os teus serás outro tercio do reino, que nada ten que envexar o que levou Flavia. E agora ti, Cordelia, miña querida filla máis nova, fala para que che entregue a tua parte. Que tes ti que dicir? Nada. Nada? Nada. De nada, nada se leva. Non me gusta isto. Eu hágomos como compra panos, e máis e menos. Ten tino do que dis. Está en xogo o teu futuro. Miña nai señora, por vos nacín, por vos fui criada e amada, e na mesma medida eu correspondo. Respeto, amor e honra é o que vos ofrezo.
guardar as formas, estou a falar cunha tola. Pensas que por medo vou calar cando te vexo sucumbir á adulación? A lei que che teño obrigame a dicirche a verdade. Estás dola. A tua filla máis nova non é a que menos te ama, é a que menos te adula. Basta, Adela, se lle tes apego á vida. A vida puxena sempre o vosso servizo, e nunca duvidei a mariscala polo voso ben. Vaite de aquí, non te quero ver. O que non queredes ver é a verdade. Xura a Deus que te farei pagar. Non xuredes en falso. Maldita renegada. La madre da señora. Iso é, matar a quen quere librarvos do louqueiro e pagar en tributo os vosos tres varíos. Ousas entremeterte nas miñas decisións. Tal atrevemento non hai tolerar, así que atendo o teu castigo. Douche 5 días para preparar este, e porte en camiño de esterro. Se pasado este tempo estás no meu reino, serás morta. Que Deus vos axude, raíña tola, xa que tal confiades, a liberdade está longe. Desterro sería quitar con vos. Que Deus te bendiga, Cordelia, que pensas retamente e falas con xustiza. Condesa, ali fora están os dous pretendentes de Cordelia. Comunícales que se queren casar con ela, ala eles, que por dote non levará máis camiño maldición. Comunícalles tamén que non me trime nin deshonra o que me fixo caer en desgracia. Só falta unha lingua gananciosa disposta a adulación e a falsidade. Vaite xa. Os pretendentes son o duque de Borgoña, que con esta boda quere dar unha saída ao mar ao seu ducado, e o rei de Francia, amigo da raíña Catarina.